Despois dos últimos rifirrafes entre a Asociación de Cabaleiros do Deza, o colectivo de cabaleiros de Lalín e o edil de Produción Agraria, a 22ª Feira do Cabalo vaise celebrar baixo a organización dos primeiros e do Concello. Será o 5 e 6 de xuño con dúas novidades: unha ruta polas rúas de Lalín e un bautizo hípico para nenos. Unha das actividades que queremos facer e que nos parece que vai ter bastante éxito é achegar a Feira do Cabalo ao que é o casco urbano. De feito, é unha crítica que está aí desde sempre, que se levou a feira para Mouriscade e que o o pueblo que quedou un pouco desvinculado da Feira do Cabalo. E este ano vamos a facer unha ruta o sábado pola tarde e vamos a pasar polo centro de Lalín e vamos a facer bautismos ecuestres en Lalín. Polo momento aínda non se coñece o percorrido da ruta nin tampouco onde se celebrará o bautizo. Si se sabe que haberá servizo de autobuses cada 15 minutos dende o casco urbán de Lalín ata Mouriscade, onde se celebrará a feira. Tamén están previstas exhibicións de salto e de doma.